Eras unha vez 5 nenos que vivían nunha casa gigantesca. Tiñan unha piscina, un futbolín, unha rede de bádminton, pelotas para xogar o voleibol e ao fútbol. E por último, un día. Un día, cando estaban comendo, escoitaron ruidos raros no garaxe. O caso era que o futbolín movíase. Cando descubriron que había un fantasma, saliron todos correndo. Pero dous dos nenos quedaron atrapados polo fantasma. Os outros 3 nenos marcharon en busca dun fogar máis seguro. Os 3 nenos que conseguiron escapar tiveron sorte porque atoparon unha nova casa mellor que anterior. Dormían todos na mesma habitación. Un día, cando estaban xogando, chamaron á porta. Eran o Minidemo e o Joker Junior, os seus antigos amigos. Os perseguiron. Ata que os comeron. Non deixaron nin as botas.